E vamos ca última ponencia de hoxe, a cargo de Antonio de la Peña Santos, que está aquí con nós, que nos vai a falar, polo título que aparece aquí, o papel dos aficionados nuns tempos de cambio, o grupo de arqueoloxía Alfredo García Alén como paradigma. Cando queira, moitas gracias por vir. Moi ben, moitas gracias. Bueno, vaya por diante o meu agradecemento aos organizadores, eles saberán o que fan, por invitarme a dar esta charla. Do que se trata é reivindicar o papel dos aficionados, entendendo aficionado dunha forma, dun xeito moi concreto. De aficionado é todo aquel, independentemente da súa profesión e da súa titulación. Aficionado é aquel que fai un traballo por afición, non por deber. Entonces aí, en moitos casos, eu mismo, ainda que sea titulado, sea arqueólogo, me incluyo. Cando faz un traballo como amateur, é dicir, un traballo porque te gusta, porque queres facelo, porque non, independentemente de que te encarguen ou non te encarguen, evidentemente estás traballando como aficionado, non estás traballando como profesional. Como hobby, exactamente. Como hobby pequeno. Bueno, como estas cousas mellor é ver exemplos, pois entonces eu teño aquí digamos unha pequena visión da trayectoria vital dun grupo de aficionados que traballou nos anos 80 en Pontevedra. Algún deles está aquí presente, e a través dese traballo pois podemos ver, analizar un pouco de forma moi rápida, por suposto, porque media hora é imposible deterse, ver un pouco como se desenrolaba a práctica arqueolóxica nos tempos moi complexos, porque son precisamente os anos 80, que son precisamente os tempos dos que se cambia a dependencia, digamos, administrativa do Ministerio de Cultura, é dicir, de Madrid, para entendernos, a Consellería de Cultura, é dicir, Santiago. É dicir, é un tempo, digamos, de crise, tempo, polo menos, de mudanza. Non digo de confusión, por si acaso, pero, bueno, que tamén. Irei moi rápido, como digo, porque xa estamos todos cansos, e ademais, supoño que con estas sillas de diseño Torquemada que temos aquí, pois estarán desexando salir todos correndo, calquer disculpa tal. Así que irei moi rápido, como digo, e aparte deso, traigo moitas fotos, entonces, se queren, se olvidan do que estou a falar, e se limitan simplemente a ver fotos, que está moi ben eso. Ben, o Grupo García Alén nace precisamente recollendo o traballo dun persoeiro da investigación, do persoeiro da museística galega, que traballou no Museo de Pontevedra hasta o ano 1981. Esta persona, Alfredo García Alén, nos anos 50, é dicir, máis ou menos sobre 1950, comeza un traballo sistemático de catalogación e de recuperación de toda a información sobre os xacimentos arqueolóxicos da provincia de Pontevedra. Un traballo absolutamente, digamos, monstruoso en aquel momento, porque, como veremos, somos historiadores, temos que contextualizar. Estamos nos anos 50, estamos en un período oscuro, un período de crise económica, de crise intelectual, de crise humana. Calma, que non cunda o pánico. Funciona. É que a primeira sempre, digamos que sempre, todo o que se pode estropear, se estropea. Sabedes a lei de Murphy. Bueno, pois desde o Museo de Pontevedra comeza, máis ou menos no 1950, ese traballo. Como son momentos de crise de todo tipo, pois entonces, como se fai un traballo tan, aparentemente, tan importante, tan dificultoso? Pois primeiro, cunha revisión bibliográfica sistemática de todos os periódicos, de todas as revistas, de todas as publicacións, do que se encarga el. Pero ao mesmo tempo, o que procura é rodearse dunha serie de colaboradores, dunha serie de aficionados, de xente de todas as profesións, desde curas hasta militares, hasta abogados, hasta demais xente de malvivir, e que se rodea de todos eles, pero todos con unha característica común. Todos, a súa característica era o interés polo patrimonio histórico. Entón, toda esa xente, desde cazadores que van polo campo e dicen, pois mira, en tal sitio hai unha pedra que ten unha serpe tal, e ali iba Alfredo co seu coche, cando podía, a ver se esa pedra era ou non era. En ese plan. Pero iso gracias, precisamente, a contar cunha rede que se foi creando, se foi pouco a pouco xestando desde o Museo de Pontevedra, unha rede que, cando morreu este home, pois debía de figurar polo menos unhas 100 persoas. Vin o ficheiro de direccións, e ali había polo menos 100 persoas, 100 informadores do Museo de Pontevedra. Todo este material estamos nos anos 50. 50, estas fichas poden ser dos anos 70, incluso.
toda esta información Alfredo vai volcando nun ficheiro, en fichas. Fichas que aparentemente, bueno, están escritas algunhas a mano, outras escritas a máquina, coa alta tecnoloxía do momento, que era unha máquina Underwood pues, dos anos 20, probablemente, que era todo a máxima tecnoloxía que tiña o Museo de Pontevedra hasta os anos 80, prácticamente, verdad, Juan? A máquina de escribir, aquela famosa. Bueno, si lle damos a volta a estas fichas, vemos o que hai detrás. E o que hai detrás son as láminas de dibuixo dos exámenes do Instituto de Pontevedra, de dibuixo, troceadas e, digamos, recicladas, porque non había cartos, porque non había diñeiro, porque non había tal, o que había era ilusión. Entonces temos que entender as cousas sempre desde o seu contexto. E estamos nos anos 50, se queredes, os anos 60. E así é como empezou a traballar este home. E hoxe o museo ten un ficheiro de información arqueolóxica impresionante, o que pasa é que, claro, non está actualizado, para iso está esa Consellería de Cultura. Pero, bueno, gracias a estas miles de fichas, pues, se fixaron moitísimos traballos, se fixaron moitas teses doctorales, etc. E se publicaron en distintas... se deron a coñecer en distintas publicacións. Tengo a garganta fastidiada. Pero, bueno, sobreviviremos. En distintas publicacións, a primeira é esta Carta Arqueológica da Provincia de Pontevedra, que aínda hoxe sigue sendo de consulta obligada, que recolle realmente o que foi a comunicación a ponencia no Congreso Arqueolóxico Nacional que se desenrolou en Galicia, na sesión que se celebrou en Pontevedra no ano 53, pois se presentou a Carta Arqueolóxica ante a comunidade, digamos, arqueolóxica do momento. E logo en distintas adicións específicas de paleolítico, de inventarios megalíticos, de petroglifos, etc. Pero, bueno, Alfredo morre no ano 81 e os... si hai xente por aí, podedes xogar a ver quenes están aí presentes. Pois si, hai varios presentes. Os estragos do tempo están clarísimos. Bueno, pois isto nos anos 80, estamos falando do ano 81, 82, digamos, a parte máis nova do grupo de colaboradores do museo deciden crear ese grupo, pero vamos, xa con estatutos, actualizalo e dalo a coñecer, e utilizan o nome do seu patrono, que sería Alfredo García Alén. E o traballo desenrolado durante 10 anos por esta xente, aí hai de todo tipo, hai xente de todo tipo. Hai desde arqueólogos licenciados titulados hasta licenciados titulados en outras especialidades, hasta faltan curas, eso sí, pero hai hasta militares, o sea que sin graduación, eso sí. E do que se trataba era precisamente de organizar algún plan de investigación, e o grupo o que facía era, en realidade, suministrar apoio humano para as excavacións dirixidas tanto por persoal dese propio grupo como excavacións dirixidas por xente fora. E así comezou un enorme traballo de investigación arqueolóxica do que vamos a pasar ahora rapidamente visión. Empezando por fases. Digamos, de máis antigo a máis moderno. Do megalitismo, mira que difícil darlle a isto. Bueno, no megalitismo fixéronse gran parte das catalogacións de monumentos megalíticos da provincia de Pontevedra, que fixo Ramón Patiño. E o primeiro traballo de campo así, digamos, divertido que podemos traer aquí foi a reposición no seu lugar do menhir de Gargantás, que era o único menhir que se coñecía en Galicia en aquel momento. Parece arqueoloxía experimental, pero é que non había outra. Fuerza bruta, literalmente forza bruta. E aí estamos, dale que te pego, pois colocando o menhir tal e como quedou e como está hoxe en día. Hoxe en día está precisamente colocado como deixamos nós. Bueno, ves, que sante, que está viva. Claro, o que pasa é que se aproveitou tanto para facer a excavación, ver o lugar onde estaba colocado originalmente, ver as características da pedra, e gracias a eso podemos decir, soster hoxe en día, que ese menhir foi menhir, pero o que vemos neste momento é a cabeza dun menhir que foi trasladado, non sabemos de onde, e está colocado aí como marco. Eso gracias a que se fixo esta intervención. Outras intervencións xa foron de excavacións de monumentos megalíticos, excavacións sistemáticas. E as excavacións sistemáticas por primeira vez, os resultados máis importantes foron que por primeira vez se excavaron os túmulos, as masas tumulares.
E gracias ás excavacións das masas tumulares se poden, aparte de documentar a propia estrutura arquitectónica destes túmulos, atopáronse restos de fogueiras baixo as terras do túmulo, e os análises de carbono 14 desas fogueiras precisamente deron as primeiras datacións absolutas do megalitismo tomadas en Galicia. Estamos falando dos anos 80. Aparte, evidentemente, dos típicos espolios, os típicos enxovais megalíticos. Tanto en algún caso como este que temos nas diapositivas, utilizouse tamén un proxecto piloto de arqueoloxía dirixida aos escolares. Entonces, en colaboración coa Delegación de Educación en Pontevedra, utilizouse un colexio de ensino primario, en Pollo, e parte dos alumnos dese colexio participaron na excavación, pois eso, evidentemente non excavando, pero sí participando dos traballos da excavación, se lle deron charlas, etc., como un proxecto piloto que logo, evidentemente, como todo, non tuvo continuidade porque hai moi mala folla, para que nos vamos a engañar, simplemente por eso. Se cadra o período máis digamos, que tuvo maior trascendencia o traballo da xente relacionado co grupo García Alén nos anos 80 foi o calcolítico. Bueno, o calcolítico en ese momento non existía, cando empezamos a excavar no ano 81 no asentamento de Lavapés. O asentamento de Lavapés, que foi tamén unha excavación medio de urxencia, precisamente localizado gracias a que un colaborador precisamente do museo advertiu que un cuñado seu precisamente cando fixera as zanjas de cimentación dunha casa, pois atopara restos de cerámica, o sea, a rede funcionaba en ese sentido. Oye, que atoparon restos de cerámica aquí, hai que cerámica aí, mira, ostras. E esa cerámica resulta que era cerámica tipo peña, cerámica que en aquel momento se identificaba como propia do bronce final. E comenzamos a facer a excavación en Lavapés, excavación deste xacimento, pensando que estábamos nun asentamento do bronce final. Evidentemente, a medida que íbamos excavando, nos dábamos conta de que non, de que aquilo non era así, que aquilo parecía bastante máis antigo. Gracias a que se fixe unha excavación, como todas en este caso, se fixe unha excavación donde todos os fragmentos de cerámica, calquer obxecto, era recollido con coordenadas tridimensionales que se collían, dado que non contábamos nin con teodolitos, nin con niveles, nin nada que se lle parecese, cunha especie de niveles feitas con tres paus colocados en triángulo e unha goma colocada a nivel. E entonces cada peza, cunha cinta métrica, pois gracias a iso se fixo unha excavación, e esa excavación, aquí está o profesor Fábregas precisamente, pode ser hoxe en día reescavada de novo, porque toda a información é precisamente, de feito, foi publicado recentemente, toda a información sacada desa excavación pode ser, digamos, revisitada completamente. Bueno, pues aparte de todos, traigo as fotografías das pezas que salían, de tanto líticas como cerámicas, como tal. É dicir, era un mundo completamente novo. É dicir, esta excavación abriu un mundo, coincidiu un pouco con excavacións semellantes que se estaban a facer no norte de Portugal, e entonces, gracias a todo isto, pues empezou a definirse un novo período, digamos, prácticamente non documentado, ou polo menos non caracterizado na prehistoria de Galicia. Todas estas excavacións se fixeron tamén con recollida de mostras para radiocarbono. Datacións de Lavapés foron moi controvertidas no seu día, hoxe en día están xa perfectamente claras. Recollida de mostras para análisis paleoambientales, de paleopaisaxe, etc. E atopamos en estas excavacións a primeira vez que se podía relacionar clarísimamente esta cerámica con actividades de tipo de transformación dos metais. Por eso aparecen restos de crisóis de fundición. Restos de crisóis de fundición que tamén aparecen neste outro xacimento tamén excavado na Península de Morrazo, que é o de Fixón en Cangas de Morrazo tamén, donde en este caso o que aparece cerámica campaniforme, un xacimento campaniforme típico, cos distintos tipos, pero no que tamén se pudo documentar actividade de tipo metalúrxico, que ahora nos parece o máis normal do mundo, pero en aquel momento era completamente novedoso. É dicir, isto era novo. Tamén cos análisis de paleopaisaxe, de paleoambiente, de cosas polo estilo. Algo semellante tamén no xacemento de Regueiriño, xacemento moi controvertido que ahora foi excavado
de novo con ocasión da vía rápida do Morrazo, e que se caracteriza precisamente por unha cerámica interesantísima, con as variedades cerámicas sumamente amplias, que tamén naquele momento era completamente novo. É dicir, isto era un mundo absolutamente, completamente... E non fai tanto, hai desto 25 anos. O sea, que non estamos falando de Murguía, vamos. Estamos falando de nós mesmos. Bueno, eu veño aquí en calidad de antigüedade, casi, xa de antepasado, non? Porque estou contando, estou facendo historiografía sobre mí mesmo, é unha cousa. É humillante, joder. Bueno, vamos a ver, o modelo de intervención que se facía era prácticamente o mismo. Se recollía todo tipo de datos e se procuraba facer un traballo que se chamaba daquela interdisciplinar. Es decir, donde se mandaban mostras, pues análisis de carbono 14, análisis de paleocarpológicos, análisis polínicos, etcétera, etcétera. Es decir, que era tamén algo en aquel momento novo, por completo, absolutamente novo. Non había referencias en Galicia. No xacemento de Fontel na 3/4 do mismo, neste caso tamén con xacimentos, trátase con unha estratigrafía que daquela era bastante complexa, está perfectamente claro. Outro xacimento tamén na Península do Morrazo era do Chan da Armada, con fosas escavadas no substrato, e tamén con cerámica campaniforme, cerámica tamén, incisa, cerámica geométrica. Naquel momento non se podía defender baixo ningún concepto que a cerámica campaniforme poidese de ninguna maneira convivir con cerámicas de outro xeito, de outro tipo. Cousa que hoxe en día dice, bueno, que tontería esa. Bueno, pois daquela non podían convivir de ninguna maneira a cerámica, por exemplo, a cerámica incisa, a cerámica xeométrica coa cerámica campaniforme. Non podían. Porque había determinada xente que escribira un libro e como que luego era o que decía, era o que mandaba. Entonces, non, porque o libro dice que... Bueno, pois agora, gracias a todas estas excavacións, pois se pudo perfilar se pudo dar un paso bastante evidente na caracterización do calcolítico en Galicia. Da arte rupestre non vou decir nada, porque son centos os petrólifos descobertos e dados a coñecer nesta época. Centos. Dicir, que simplemente, se daquela se coñecían, digamos, 300 ou 400, que son os que apareceran no libro de Sobrino Buigas, cando rematamos nos anos 90, xa pasaban de 1500, poñamos por caso. E este é o caso clarísimo de como o traballo dos aficionados é trascendental. Podemos decir que se hoxe en día poñamos por caso que hai 3.000 petroglifos catalogados en Galicia, pois eses 3.000 petroglifos catalogados publicados, non, poñamos 2.000 publicados, coñecidos. Os que están catalogados e non están publicados, para mí non existen. En ciencia, o que non está publicado non existe, simplemente. Bueno, pois deses 2.000, podemos decir que 1.900, e sendo moi xeneroso, 1.900 foron atopados por aficionados. Por profesionais, bueno, o mellor hai algún. Non digo atopados, digo publicados, dados a conocer. Sí, xa sei. Por eso deixo un pequeno marxen, pero digo publicados, digo dados a coñecer. Es decir, todos, prácticamente, foron feitos por aficionados, dentre os que me incluyo. Ollo. Es decir, nese caso, porque eu estaba facendo ese traballo, se o fago como aficionado, porque non me pagan, senón todo o contrario, que me costa diñeiro. E unha cousa que costa diñeiro querese decir que estás traballando como amateur, es decir, como amante, no sentido literal da palabra. Bueno, hai centos de petrolíferos documentados nesa época, e incluso un deles, o de Olaxe dos Carballos en Campo Lameiro, que foi atopado e escavado para documentalo, porque estaba coberto por sedimentos. Hubo que volver a tapalo porque, como sempre, as autoridades en patrimonio pois non están, nin se lles espera, e entonces o mellor xeito de protexelo foi volver a tapalo, e agora, co gallo do Parque de Arte Rupestre, pois volveron a destapalo. Pero, curiosamente, apenas apareceu máis. Casi dimos con todo, pero bueno, foi un traballo moi bonito. E tamén, pois, a documentación neste caso, porque foi cando chegamos, cando nos avisaron, estas dúas cistas estaban xa levantadas, estaban prácticamente arrasadas, e o único que pudemos facer foi levantar os planos e facer unha limpieza así de urxencia. E, bueno, gracias a esa limpieza, pois, se documentou
un ajuar na cista grande, un ajuar funerario con unha punta palmeira para ter os restos, unha punta palmeira e un brazal de arqueiro, que eso sí é interesante, pero o máis interesante foi na cista pequena, a de arriba, apareceu unha cremación. O sea, un cadáver, aí podedes ver na foto, o cadáver estaba cremado, estaba queimado. Que é un caso, en aquel momento, absolutamente único dentro deste mundo. En aquel momento non coñecíamos ninguna referencia, tanto é así que pensamos que era unha cista dun pequeno, dun crío, dun bebé. Logo, cando mandamos a Pepe Carro dixo, non é un bebé, é un señor maior, pero que está queimado. Dice, vale, estupendo. Ainda hoxe non temos os análises paleoantropolóxicos, pero bueno. Ben, dentro... Eso é normal aquí, vamos. Ti falas das moedas, pois eu falo dos osos. Que iba a decir? Bueno, outro período que lle dimos tamén bastante caña nestes anos 80 felices, pois foi o Castrexo. Aquí tamén hai un antes e un despois. E o antes ou despois ben definido pola excavación de dous asentamentos castrexos que hoxe en día xa están dentro da historiografía, non? Que é o castro de Torroso e o castro de Penalba, os dous castros, digamos, máis antigos naquela época que se descubriran. É dicir, isto abriu un abano de posibilidades enormes nun período no que se caracterizaba por entender digamos, a orixe do mundo castrexo como, primeiro, posiblemente había parte das teorías invasionistas e por outra banda estaban os que defendían a aparición do mundo castrexo no século V a.C. Claro, cando atopamos un asentamento do século como mínimo 9 antes de Cristo, pues entonces as cousas cambian, porque 300 anos en ese período pues supoñen moitísimos cambios. Bueno, Castro de Torroso está publicado, sei que non vamos decir nada. O rollo principal deste castro é precisamente as datacións de carbono 14, que non deixan lugar a dúbidas en canto é un castro de transición entre a idade do bronce e a idade do ferro. Claro, ahora, eso é unha cousa que témola perfectamente asumida. Daquela, nin de coñas. E aínda hoxe hai autores que siguen negando a evidencia. Pero, bueno, alá eles, non? Tamén foi moi significativo atopar un castro tan antigo, hoxe en día o máis antigo, sigue sendo que eu saiba, o máis antigo de Galicia, atopar unha arquitectura doméstica publicado. Sinto. Eu teño dereito simplemente a coñecer o publicado, que non publicado, Radio Macuto a mí non me sirve, macho. Bueno, pois o castro máis antigo de Galicia publicado con arquitectura doméstica que xa podemos entender como prácticamente puramente castrexa. Con as cerámicas donde sí se nota precisamente a antigüidade como encaixan co que se coñecía daquela de finais da idade do bronce, tanto en decoracións como en formas, son perfectamente arcaicas, non tiñan nada que ver co mundo castrexo clásico que era o que se coñecía en aquel momento, e cun, digamos, vou facer como sierra, cunha ergoloxía moi amplia, unha ergoloxía metálica sumamente indicativa de por onde van os tiros, porque nese conxunto, nese espolio metálico, aparecían as evidencias do encaixe deste mundo co bronce final, co finales da idade do bronce, tanto tecnolóxicas como tipolóxicas, pero ao mesmo tempo aparecía xa as evidencias da primeira aparición de obxectos metálicos de ferro nunha etapa onde, evidentemente, o ferro non podía de ninguna maneira estar presente en Galicia, porque estas datas son prácticamente as mesmas datas que se estaban falando para a introdución do ferro na Península Ibérica. E aquí xa sabedes que temos o complexo ese de que todo chega tarde e chega mal. Pois non, en este caso estamos falando do século como mínimo século VIII, e no século VIII antes de Cristo xa temos obxectos de ferro en Galicia. Claro, eso, naquel momento, estades tolos, que risa. Bueno, pois non. Pois non, e probablemente antes. En fin, isto está publicado, sei que podedes adquirir. Tamén se fixeron o típico que se facía sempre, os análisis espaciais, de tecnolóxicos, todo ese tipo de cousas. Quere dicir que, bueno, que a publicación que hai sobre o Castro de Torroso pues está dentro do que cabe bastante ben pechada. Algo parecido ocurre no Castro de Penalba, en Campolameiro, donde, a pesar de estar máis ou menos na mesma época, un poquinho máis moderno, pero vamos, prácticamente a mesma época, a arquitectura tanto defensiva como a arquitectura doméstica son diferentes. Abre tamén interesantes posibilidades de discusión. E no Castro de Penalba tamén temos esa convivencia
do que sería a metalurxia indíxena do bronce final, en este caso moito máis clara aínda, podedes verla aí, a metalurxia do bronce, e a presencia, outra vez, dos obxetos de ferro, chegados, evidentemente, do comercio marítimo co sur da península. É evidente que non vamos pensar que nestes momentos había ferro aquí no noroeste. Vale, cambio no calcolítico, cambio no mundo digamos, do castrexo. Na fase castrexo-romana, ou como querades chamala, a primeira fase dos castros xa de época romana, pois temos a intervención no castro paradigmático, digamos, o emblema, o buque insignia da arqueoloxía de Galicia, fora de Galicia, que é o castro Santa Tecla. Digo Santa Tecla, que está no monte de Santa Tegra. Digo Santa Tecla porque, para evitar confusións, porque nunha enciclopedia hai meses vin unha referencia que decía: en Galicia destacan os castros de Santa Tecla e Santa Tegra, por cierto, moi parecidos. Evidentemente son o mismo. Pero esas son as confusións que dá precisamente con un topónimo arqueolóxico xa establecido, que é o castro de Santa Tecla desde 1914. Todo o mundo coñece os castros de Santa Tecla. Se ora introduces o topónimo real, que aínda hai dúbidas que se Tegra ou Trega, entonces introduces aí unha confusión, entonces o mellor é quedarse co topónimo anterior. O sea, o castro de Santa Tecla, que está no monte de Santa Tegra, na Guarda. Bueno, pois moi ben. Aí fixemos, a pesar de ser eso, como decía, en aquel momento o emblema da arqueoloxía de Galicia, pois resulta que este asentamento tiña uns problemas de identificación cronolóxica impresionantes, porque aí falaba todo o mundo que se idade do bronce, que se idade do ferro, que se isto, que se outro, que se máis ali. Non había clarificación de ningún tipo. E aparte deso, estaba feito uns zorros. É dicir, non queda, vamos, aquilo era un auténtico desastre. Bueno, despois de pasarnos, quedou un poquinho, aparte de facer a excavación de toda esta zona que está na diapositiva, e de consolidar e restaurar as construcións, pois entonces quedaron claras determinadas cousas, como pode ser a cuestión de tipo urbanístico, as diferentes funcións de cada construción, a organización propia e interna do poblado, e, sobre todo, a cuestión cronolóxica, que clarísimamente un castro, por lo menos nas zonas que se poden ver e nas zonas que excavamos, é un castro construído en época romana. Incluso hai algunha construción que ten por debaixo, formando cama, por debaixo dos muros de cimentación, hai trozos de tégula, non, de ánfora. Home, é moi raro que viñeran despois os romanos a meter as ánforas ali nun castro prerromano, non? Da igual, ainda hai xente por aí adiante que sigue pensando que isto é a segunda idade do ferro. Non, sinto moito, as zonas que están excavadas son de época romana, que logo pode haber unha ocupación o mellor anterior, vale, documéntese e logo falamos, pero mentre non este documentado non existe. Unha hipótese e nada máis. Bueno, cosas dese tipo, materiales magníficos, donde está a convivencia precisamente do que é a tradición castrexa, a tradición indígena, con materiales propios da importación do mundo romano, incluindo pezas absolutamente espectaculares, como pode ser a conca de vidrio Millefiori, que hoxe por hoxe é a mellor peza da Península Ibérica, e que resulta que lle rompeu un gañán do castro de Santa Tecla. Non lle rompeu un tipo que iba con toga nabética, non, rompeulle un gañán aí arriba. Como se explica iso? A mellor peza da Península Ibérica. Como se pode cambiar? Non era un tipo da tarraconense, ou sea, de Tarraco, por aí. Non, estaba un paisano de aí arriba, rompeulle e quedou aí para ventaxa dos nosos. De herencia para partir. Non me extrañaría nada. Bueno, tamén fixemos intervencións en alguna intervención de urxencia, como no Castro da Peneda, onde precisamente, verdad, aí aparecen materiales romanos moi interesantes, como cerámicas pintadas, etcétera, que daquela era un bien moi escaso. Pero agora xa hai moitísimo máis. E todo isto serviu precisamente para darlle un xiro de 180 grados ao que se sabía naquel momento, que se coñecía naquel momento sobre o mundo castrexo. Un xiro, digamos, copernicano. No mundo galaico-romano, xa foron máis excavacións de urxencia que outra cousa, sobre todo na lanzada, con desfeitas. Desfeitas nun asentamento que debería ser, digno de estudio pola maravillosa conservación que se produce en él, pero que está aí morto de risa como sempre. Hai un enterramento infantil que conseguimos, chegar un pouco a tempo, tanto como chegar, se a isto se lle chama chegar a tempo, pois
Pero, bueno, recuperamos polo menos o parte do cadáver do rapaz e parte tamén digamos, da estrutura da... bueno, pues eso se mandou tamén a Pepe Carro, e supoño que algún día, un ano destes, ou un século destes, pois a mellor nos manda digamos, o informe tal. Pero estas intervencións sempre se facían aproveitando tamén para obter data, pues eso, mostras para análisis polínicas, para análisis, bueno, de todo tipo. E tamén, bueno, pues esta outra sepultura que atopamos tamén no ano 82, que estaba absolutamente intacta, e que esta sí está publicada. O análisis antropolóxico está publicada, que pensábamos que era un paisano, logo resulta que era unha señora, non? En Pontevedra Arqueolóxica, sí, efectivamente. E na Idade Media, pois algo fixemos tamén. Pois alguna intervención tamén de urxencia nas necrópolis, bueno, en zonas que iban a ser afectadas inmediatamente por construccións públicas, en este caso por digamos, un espacio para festas. Bueno, pois moi ben. Pois antes de facer a festa, pois fixémonos, digamos, a intervención. Aí prácticamente non saiu nada, simplemente foron a documentar as estruturas, e tamén en arqueoloxía urbana en Pontevedra, pois cando intentamos facer algo tamén en un lugar onde se levantara unha iglesia medieval, a iglesia de San Bartolomeu Vello, onde está o casino, pero cando chegamos as máquinas se fixeran das súas. Pero ainda así se pudo documentar algo. Outro detalle que é interesantísimo desta época, porque foi un país como Galicia, isto é un mundo ao revés, por un país como Galicia, que precisamente a arqueoloxía subacuática debería ser primordial, pois resulta que non existe, e ainda hoxe non existe. Bueno, pois nos anos 80 intentamos frenar o deterioro e os espolios sistemáticos que se estaban facendo, en concreto na Ría de Vigo, integrando os como se chama, submarinistas federados, os submarinistas aficionados, integrando dentro de proxectos de investigación e canalizando por aí o seu interese sobre o patrimonio, non? A cousa empezou a funcionar maravillosamente ben, se detuvo o espolio, foi unha cousa maravillosa, pero durou un ano, nada máis, logo direi por qué. Isto se fixo en colaboración sempre coa Comandancia de Marina. De feito, a propia Comandancia nos prestaba as lanchas. É un caso increíble. Aí tedes o sargento, non sei como se chamaba, coas barcas da propia Comandancia, pois nos levaban sobre os pecios, e ali podíamos fuchicar e ir recordando. Do que se trataba, basicamente, era primeiro lograr deter ese proceso de espolio. E, en segundo lugar, empezar a facer unha especie de catalogación de pecios. É dicir, empezar a facer unha intervención nos puntos onde se sabía máis ou menos que aparecían restos de fundimentos, restos de pecios, e non extraer nada, simplemente localizarlos e notificalos de forma que se pudiera protexer aquilo como un xacemento en terra, exactamente igual, pero para eso hai que baixar, evidentemente. Bueno, se fixeron incluso probas adquirimos algún tipo de material barateiro así de segunda man, como pode ser aquel detector de metales que estamos traballando aí arriba con el, que non serviu para nada, porque era unha cousa de segunda man, evidentemente, ademais un modelo destos, non sei, un modelo extrañísimo, pero bueno, polo menos serviu para facer a foto. E logo con motor reciclado de dous cabalos, pois se fixe unha chupona para limpiar e tal, que ese sí funcionou, e hai unhas filmacións subacuáticas que aquí non podo presentar, pero sí, efectivamente, funcionou perfectamente, porque ademais, como era de pouca potencia, pois limpiaba moi ben, limpiaba despaciño e tal. O sea que, tempos de crisis, hai que botar os miolos. Claro, foi contar con xente aficionada, é dicir, que aquí había moitos mecánicos e tal que podían facer estos, MacGyver, podían facer este tipo de cousas. Non quedaba máis remedio. E así se fixo a primeira exploración sistemática dos fondos da illa de Cortegada, buscando un pecio que estaba desperdigado polas artes de arrastre, e estaba desperdigado, pero se pudo recoller dese material desperdigado, se pudo recoller gran parte das ánforas que foron estudiadas despois por o profesor Naveiro, que nos honra con a súa presencia, e outro tipo de material, como pode ser, cerámicas sigilatas, etcétera. Na praia de Barra explorouse tamén un pecio que non se sabía a súa datación, pero que gracias aos materiales que se puideron documentar é moi probable que se trate dun tipo galera do século XVI, máis ou menos, polo tipo de materiales,
evidentemente non se fixo nada en él, atopáronse os primeiros cepos de plomo romanos que existentes daquela, por lo menos documentados daquela no Atlántico, na zona de Punta Udra, en Bueu, que nos costou un disgusto moi serio, e logo documentaron tamén exactamente, que atestiguan outro pecio como é lóxico e natural, pero que non está documentado porque non se pudo volver. E logo tamén se documentaron, apareceron, están no Museo de Pontevedra unhas 30 e tantos fondeos líticos deste tipo, que é un tipo absolutamente extraño dentro do que, digamos, da arqueoloxía marítima galega, e que teñen os seus puntos de referencia máis próximos no extremo oriente, no Oriente Medio, na zona en contextos da Idade do Bronce, pois tipo no Mar Negro e no Oriente. É dicir, deixo caer isto porque está simplemente en estudio. Claro, que todo isto non serviría de nada se non se daba a conocer. E iso foi un dos compromisos deste grupo de xente desde o primeiro momento. Todos os datos, todos os resultados tiñan que estar a disposición da comunidade científica en cuestión de meses, non de anos, de meses. E iso foi un compromiso que creo que cumplimos sobradamente. Primeiro, rascando o bolsillo, buscando e mendigando en distintas institucións para poder publicar unha serie que foi da que saíron simplemente 2 números, porque o número 3, que estaba montado e maquetado, xa non se pudo publicar porque cortaron a subvención por presións políticas, entre comiñas, políticas. Por eso dicía que hai moita mala follá, pois por presións de mala follá de determinada xente, as institucións que estaban subvencionando, que estaban dando 4 perras para estas publicacións, pois retiraron a subvención. En fin, bueno, pois estes 2 números, polo menos, gran parte das excavacións que veíamos antes, pois se fixeron. Tamén se fixeron algún tipo de publicación pequeniña e algunha exposición, pero sempre, claro, daquela forma cutre, porque non haber fondos e non haber, encima, ter, digamos, non só non ter o apoio das institucións, digamos, as institucións políticas, sino ter en contra as institucións políticas e culturais, empezando pola Xunta, pois entonces desanima a calquera. E tamén os técnicos vinculados a este grupo, máis ou menos vinculados, pois tamén se preocuparon de publicar as memorias de algunhas campañas, e outras non foron publicadas, están na Xunta, non foron publicadas porque a Xunta non lle deu a gana de publicalas, así de claro. E tamén membros conspicuos do grupo pois tamén fixeron de toda esta actividade, pois tamén se encargaron de facer tal. Pero claro, chegaron os anos 90 e, como decía Carlos Puebla e los tradicionales, llegó el comandante e mandou parar. O comandante en este caso non era do Manuel Fraga, líbreme Dios de reducir a comandante a do Manuel Fraga, non, en este caso o comandante era Gensicar, director xeral de Patrimonio. O sargento primero, que era, bueno, sí, a partir de aí, bueno, unha clase de tropa que pa qué. Bueno, pois toda esta actividade, non poño como exemplo, poño o Grupo García Lén, que podía poñer outros exemplos e outra xente. Toda esta actividade que se desenrolou nos anos 80 quedou absolutamente cortada de raíz coa chegada non digo da administración Fraga, sino de determinados elementos dentro da administración Fraga, porque Fraga empezou no 90, quero recordar, e isto é unha cousa máis tardía. E sobre todo no que se refire digamos, a relación dos aficionados co patrimonio, co seu propio patrimonio, digamos, a posibilidade de que os aficionados poideran intervir de algún xeito na cuestión de patrimonio foi sistemáticamente perseguida. É perseguida tanto así que, sistemáticamente, como se dice, na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia se restringe a actividade arqueolóxica de todo tipo os titulados, e os titulados, ademais, que teñan permiso específico. É dicir, non só os titulados, senón que teñan permiso específico. É dicir, hasta aí podemos llegar. Exactamente. Chegou un momento en que no decreto, porque isto non é cuestión só de don Manuel Fraga, xa no anterior, no goberno tripartito, o decreto da actividade arqueolóxica da Comunidade Autónoma de Galicia, que foi no ano 89, quero recordar, cando se falaba da arte rupestre, é que incluso se prohibía facer fotografías, porque se prohibía a reproducción gráfica.
decir, que unha cousa estamos tolos. Es decir, teóricamente, según esa normativa, según a normativa do decreto regulador, non se podía facer unha foto dun petróleo. Podías meterlle un cartucho de dinamita a volarlo que non pasaba nada, e teño probas de que non pasa nada porque hai exemplo de que nunca pasou nada. Agora, eso sí, non lle fixeres unha foto que podías facer moito dano. Bueno, con estas autoridades en patrimonio, que se pode esperar? Entonces, claro, todos os grupos de colaboradores, toda a xente que estaba controlando realmente, toda a xente do rural que estaba controlando, pois eso, o estado de conservación, xa non digo a aparición de novos xacimentos, sino o estado de conservación dos existentes, deixaron de funcionar. E entón, deixaron de funcionar, deixaron de aparecer novos xacimentos en ese sentido e, sobre todo, deixouse de ter control sobre os xacimentos. Non sei se era iso que se pretendía, pero o efeito real foi realmente ese. E como é o medible non é opinable, pois non hai máis que ir á bibliografía e vostedes collan a información, non digo a opinión, a información arqueolóxica, os datos arqueolóxicos cos que estamos traballando nestes momentos e miren de cando proceden. Se proceden dos anos 80 ou proceden dos anos 90. E verán que dos anos 90 apenas hai información. E apenas hai información, xa non digo nin publicada sequera. Hai moita opinión, pero información prácticamente ninguna. E isto, bueno, pues aquela xente nova que víamos naquelas fotos hoxe están sobrevivindo, están a punto de caducar. Xa están, digamos, como os yogures, non sabes, que tedes aí, bueno, consúmase antes de, bueno, pues a punto de. Pero ainda siguen tendo esa ilusión, moitos deles ainda siguen conservando esa ilusión e esas ganas de traballar polo seu país. Lamentando de que precisamente que, digamos, o status quo, como queramos chamarlle, non lles deixe traballar como deberen. É dicir, máis ou menos isto é o que quería contar. Logo, se acaso, se queredes facer alguna pregunta ou algo, na mesa redonda, podemos falar un pouco máis sobre os aficionados e todas esas cosas. Vale? Gracias.